todos, porque temos bastante faena. E empezamos cun tema bastante preocupante e sorprendente tamén, con ese inferno que están sofrendo os veciños de varias aldeas de Rairiz de Veiga, todo por mor dun ocupa violento e que, ademais, vai por aí armado. Viven totalmente atemorizados, denuncian danos, denuncian lesións e denuncian ameazas constantes. Isto que deixa claro de algún xeito, compañeros, é que a ocupación, quen o diría, tamén é un problema da zona rural, non é algo só vencellado ás grandes urbes, non? Pois na zona rural hai moito que ocupar, porque mira que non quedan casas baleiras e aldeas enteiras que quedan baleiras. E pasa que a xente normalmente prefiere ocupar na cidade que na aldea. E ademais, eu penso que no rural é máis doado, ou parece a min, saber cando unha casa está desocupada. Quer dicir, cando unha casa está baleira. Non o sei. Parece máis evidente. Parece máis evidente, pero ademais no rural a xente está máis pendente, a diferencia das cidades onde podes non saber como se chama o teu veciño, pero no rural sabes se o teu veciño está ou non está. No rural está moi pendiente. Tú vas no coche rural, vas no coche, veis dúas personas andando pola carretera, tú pasas no coche e giran a cabeza. Claro, exacto. Según pasa o coche, gira a cabeza. Sí, aí non podes facer nada que non sea... Neste caso que non estamos a falar dunha ocupación pacífica, por así dicilo. Eles din que están vivindo un auténtico inferno porque están, efectivamente, causa danos nas vivendas. Armado de que? Que leva unha escopeta ou que? Pois non o sei exactamente, pero ameaza aos veciños con agredilos e esnaquiza todo o que atopa polo seu camiño. Diz que tamén o que quere disuadir un pouco a xente que adoita estar por ali porque quere estar ali só. Ser como o dono e señor de todo aquilo, parece que o está conseguindo, a xente cada vez vai menos. Eu, se fora un ocupa, desde logo o sitio onde menos se me ocurriría ocupar sería no rural. Porque no rural a xente ten ferramentas, unhas ferramentas demasiado agresivas que en caso de que se cabreen... Bueno, pero vais metendo medo á xente no corpo, eso pasa. Pero non sei, a ver... Unha aldea está en calma total e chega unha persoa que empeza a meter medo á xente, a molestar e tal, e a xente colle medo. Estamos no século XXI, hoxe en día eso de meter medo non é algo tan simple, pero temos unha serie de recursos, porque hoxe en día cando alguén ameaza, xa non é que necesitemos gravalo e que podamos gravalo con móvil, é que podemos chamar as forzas e corpos de seguridade que sí que se van a personar. Se unha persoa está circulando ou está andando con un arma, comprobarán se ten permiso de armas. Se alguén ameaza, o que hai que facer é denunciar, o que non podemos é acudir... A xente ten medo a denunciar tamén, porque aí interese rápido quen denunciou. Neste caso, apúntame que ia armado con un fouciño, que entendemos que para iso tampouco hai que ter un permiso de armas, pero... Miña abuela estuveron armados toda a vida. Claro, pero pode facer un fouciño, moito dano para baixo toda a vida. Si vos parece, imos escoitar o que lle decían esta mañá os veciños de Raíz de Veiga, aquí con os compañeiros de Galicia por diante. Pero que fai este señor? Fai trastadas. Porque nin ele sabe o que fai. Na miña casa rompeu unha porta de entrada, rompeume os cristales todos dun trator, agora veo a casa de meu irmão, rompeulle unha ventana, na ventana da habitación onde vive meu pai, e agora finalmente pegou nia cos coches, xa rompeu por abrirse un coche e aos 2 días veu e raioulle o outro todo tamén. Este tipo non tería ninguna solución máis que cerralo e administralo como fora, con medicinas, co que sea, pero cerrado, controlado. Non poden ver así. A cabeza non lle funciona, e ele ten pais e non fan caso dele, ele ten titor e non fai caso dele, e isto é todo unha impotencia o que nos sentimos aquí. Non sabemos que fai da nosa vida. Porque ademais houve agresións físicas tamén, non sei que... A vostede? A mí non, pero a este señor sí. Deulle no brazo que lle deu unha puñada. Un ferro. Trae un ferro de pai dun metro ou máis e afilado desbastado na punta e meteu así por unha... Había ali unha alambrada, meteu por unha alambrada e... Pois efectivamente, estábamos falando de ameazas, pero tamén de agresións cando se atopa cos veciños. Agora entendemos que vivan atemorizados e que moitas veces pois non se atrevan o mellor a dar o paso de denunciar precisamente por ese medo a represalias, non? Do que falábamos. Sin embargo, estamos falando dunha persoa que aclara moito porque non é normal este grado de violencia, porque algunha enfermidade parecía que desequilibrado, ¿no? Exactamente. Entonces, en estos casos soe ser máis simple, porque non se soen parar a ler as denuncias. O que hai que facer, insisto sempre, poñelo en coñecemento da policía, poñelo en coñecemento do xulgado, e eles adoptarán as medidas. Se unha persoa que está enferma, que ten un brote psiquiátrico... Para axudarlle a él tamén, porque ao final... Exactamente, pero se non denunciamos, non facemos nada, nin conseguimos que el se equilibre no sitio no que teña que equilibrarse, nin nos quedamos tranquilos. O
consello sempre vai a ser poñelo en coñecemento das autoridades e elas van a adoptar os camiños oportunos para tratar de solucionar este problema, porque é evidente que o que está pasando vai máis alá do que calquera persoa pode facer. E que non teñen por que vivir nin con este medo, nin con esa sensación de indefensión. Dende o programa sempre recomendamos denunciar e as autoridades tomarán as medidas pertinentes. Imos falar agora pois do tema do que todo o mundo falaba hoxe na Coruña, ese atropelo dun cabalo esta mesma mañá a primeira hora por parte dun camión na avenida Alfonso Molina na cidade de Herculina, dificultando moitísimo a circulación para sair da cidade. Falamos de máis de 2 horas de atascos. Desafortunadamente o animal faleceu instantaneamente no impacto. Agora a policía investiga quen é o propietario e como chegou este cabalo ata alí. Luís, o primeiro que nos preguntamos é de dar co dono, podería incorrer nalgún delito por ter ceibe a este animal? A ver, delito, se non existe unha imprudencia que se determina como grave, non debería existir. Claro, se lle escapou, se realmente o que pasou é que lle escapou o cabalo, que lle vas facer? Se escapou, pero non somos responsables en certa medida, segundo a lei, como dos cativos, pero tamén dos animais. Iso significa que, dependendo do grado de imprudencia que se teña, pode ser unha responsabilidade maior ou menor. Normalmente non vai a ser penal, será civil ou incluso administrativa, porque... Pero se neste impacto falecera, ademais do animal, a persoa aquí ao volante, por exemplo, si poderíamos estar falando xa dende o punto de vista penal? Pero pensemos nunha cousa, e está Maximino aquí, que é o gran experto en estas materias. Cando un ten un vehículo de motor, ten que estar sempre circulando de xeito que este preparado ante a súbita irrupción de calquer elemento na conducción que nos faga chocar con el, impactar con el. O que pasa é que aquí o dono do cabalo é responsable tamén do que o cabalo circule por onde ten que circular e non... Pero isto non está vallado, Alfonso Molina, esta entrada da Coruña. Non este vallado, ten que ser responsable dele, porque é un animal doméstico que está aí e de alguna forma ten que facer. E logo despois o Código Civil ten que resarcir os daños que cause a... Pero de todos os xeitos, Maximino, non é a primeira vez que acontece, mellor se un accidente, pero xa vimos moitas imaxes de cabalos soltos e ás veces con xinetes. Aí estamos vendo. Alfonso Molina, fixade vos. Ou vacas, ou... Sí, eso era Alfonso Molina tamén. Neste caso concreto, sí, porque é unha zona, bueno, pues máis ou menos urbana ou de acceso urbano, pero tende en conta que estes cabalos poden, ao mellor, ti se vas á Serra da Capelada, podes encontrar cabalos que crucen dun lado a outro. O que ten moito, eu sei que hai moita xente no rural que ten medo a isto de teño un can a casa, escapa o can e hai un accidente e hai a desgracia de que morra alguén. Esa persona... Para iso hai seguros, hai arrefes. Ten unha responsabilidade. Claro. Por suposto. Pero que che escapa o can, que tú non fixeche nada, escapou. Pero a túa responsabilidade é que o can, igual que un cativo, non se escape. Pero pode escapar. Si escapa, a responsabilidade inicial é da persoa que tiña que... Eu penso que habitualmente nos seguros do fogar xa incluíu os danos que poida ocasionar o teu can a terceiros, non? Estaría incluído aí. Sí, se non tes incluído, non. Hoxe en día, co tema da Lei de Bienestar Animal, xa o temos falado no programa en varias ocasións, xa se están facendo unha serie de pólizas que aseguran directamente os cans. Antes só había esa maneira de facelo que era a través do seguro de fogar, pero sempre cando se causen danos a terceiros sin esa mala fe. Non sei se como conductora, María, algunha vez levache un susto disto de atoparte de súpeto, pois non sei se un cabalo, pero un animal... Eu non, pero, por exemplo, estou pensando nos xabarís tamén, cando vas por aí, cantas veces no rural nos atopamos con... Bueno, pero aí non é responsable nadie, o xabarí é salvaxe. Bueno, pero... Nadie, alguén debería ser tamén. Pode ser este cor, se houve unha batida nas 24 horas anteriores, pode ser responsable o condutor, por suposto. Pero eu vin un sinistro na estrada que vai desde Santiago a Noia cun cabalo, e o señor houve que levalo, o condutor houve que levalo ao hospital porque quedou fatal, e o coche, se o ves, parece que chocara cun camión. Claro, que estou pensando, non é non sei canto pesa un cabalo, pero por menos 400 kilos, ou por aí, o impacto é tremendo, máis, non? Isto impacto é tremendo. Eu estaba acordando agora mesmo, non ten nada que ver con un accidente de tráfico, pero falábamos a semana pasada, porque xa saíra a sentenza daquela señora no Concello de Muiños que fora atacada por os cans dun veciño, que aí, para a defensa, digamos que dos donos dos cans, fora moi importante determinar se escaparan ou os deixaran ceibos. A nivel penal a imprudencia sí que pode ter repercusión, a nivel civil non, porque a nosa obrigación é a de mantelos sempre encerrados. Si non existe esa imprudencia grave, decir, eu teño uns cans perigosos e non deixo aberto o portal da miña casa... Pero, sabes que pasa? Que isto tamén a mí me dá un pouco de pena porque hai xente que para evitar eso que estás falando agora, que non lle pasa nada disso, en vez de deixar o mellor ceibo ali na finca, atoi.
Xa non se pode amarrar os cans. E é unha pena para... Neste caso... Pero a xente que o fai, porque escoita dicir eso e di, ostras, a ver se vou meter en un lío ahora. Creo que penalmente non se imputara, non? No, os cans non se poden imputar. Non, digo aos donos dos cans. Non lle pasará absolutamente nada. Non lembro ese caso en concreto, pero todo depende do grado de imputación. Do que se queixaba precisamente ela como vítima era pois de que non se... Non había a consecuencia que ela agardaba dende o punto de vista penal para os donos destes cans, sobre todo cando había episodios, había precedentes, non, de ataques e demais. Sí que houve indemnización económica, pero finalmente penalmente quedaran absoltos e unha das razóns, según nos explicaban, foi iso, explicar que os cans escaparan accidentalmente e non nos llevaran con internet. Porque, Luis, dixeche que a Lei de Protección Animal impide atalos, entendo, non? Sí, todo tipo de maltrato ou de elemento donde o animal poida estar en unha situación donde poida sufrir está prohibido actualmente. Sin embargo, no rural iso é como moi común. Ou telos encerrados nun cortello mesmo, moitas veces que non saen nin dai. Aquela costume que había no rural de cando unha galiña non poñía ovos, que estaba choca, tampouco se pode obligar hoxe en día as galiñas a poñer ovos, a todo o mundo, non vayan a pensar despois, iso é maltrato animal tamén. É dicir, non podemos estar ali con a galiña. Pero se non pongamos a galiña, xa me dirás que pero hai que falar con ela ou darlle algún tipo de medicación, pero non se lle pode obrigar a... Que medicación lle vai dar a galiña? Espera, que estabas entrando... Vale, ao psicólogo. Non sei, cada un que faga o que estime oportuno. Falar con ela. Claro. Falar con ela. Pero antes que se lle facía logo para poñer ovos. A ver, as galiñas son de rurales, se fan manipulacións para obrigar as galiñas, sí, porque teñen... De onde sodes vos? Cantas cosas aprendemos con isto. Hai de manipular con galiñas. Son de familias, son de... Onde vivo eu non pasou eso. Bueno, pero ti non eres de Xove. Sí, e tiñamos galiñas, todavía tuvamos galiñas. O que pasa é que ti non ibas a atendelas que é distinto. Non sabía deso. Bueno, eu tampouco sei. De todos os xeitos, di Luis que agora mesmo tampouco se pode facer, o cal nos alegramos, e insistimos que os cans, por si alguén ten ese medo, ese temor de que o can se vixe implicado en accidentes de metalíos, non se poden ter presos os cans. E isto está penado agora mesmo. Vale, e escapache e hai un accidente, que? Pois tens que telo asegurado. Non hai que dar unha solución a esta xente. No, pois hai que ter esta xente na casa e hai que ter os cans, hai que deixalo ceibo. Pero se morre unha persona atropellada, bumba. Vai contra mí. Si tes un can, hai que buscar unha solución. Tienes ter as condicións adecuadas para ter un can na casa. Pero se tes o seguro xa te libras. Todo o que teñas ten sempre un risco. Da penal, non, o seguro non te libra da responsabilidade. Depende da imprudencia, decíamos antes, o que non podes é deixar a porta aberta tendo un can perigoso. Non será tan complicado. Pero a ver, pero hai accidentes. Pero a porta cerrache a 364 días e un... Pois a responsabilidade, se che escapa un neno de 2 anos tamén pola porta e o atropelan, tamén vai a ser responsabilidade túa por non ter cumprido coas túas obrigas. Di o Código Civil que hai que actuar como un buen padre de familia. Esa é a frase que establece o Código Civil. Pois pensemos sempre que hai que actuar como un pai de familia. Ou nai, claro, neste caso. Pero tamén, cuidado, o coche se vai a máis velocidade permitida na zona que é, tamén terá responsabilidade do coche. Digo, non, tamén, o pasa que hai que demostralo. Bueno, pero nos peritaxes, non, cando son accidentes... A veces tampouco non é tan doado peritar unha cousa, se vai a 50, 60 ou a 40, o sea, pero bueno. Dependendo da frenada ou do impacto, non se pode máis ou menos estimar a velocidade. Do estado da calzada dese día, se choveu, se non choveu, se era pola mañán e vía. Porque o código tamén che di que tú tens que estar preparado para reaccionar ante unha situación desas, non? Por suposto, pero bueno, hai que ver, por eso que hai que ver moitas cousas antes de derivar responsabilidades, temos que ver pero de momento os casos onde procede. Sí, claro, é verdade. A xente práctica. É que non se nos permite ter ningún tapo ou ningún despiste. É dicir, non se pode, a ver, despistes pasan. Dende logo hai moitas cuestións ao redor dos atropellos con animais, se queren facer unha cuestión, algunha consulta aos nosos expertos ou tamén dar opinión, aí está o noso número. Isto hai que darlle unha solución, isto aquí é un problema. Falamos de cans, falamos de cabalos, pero que falamos de vacas tamén. Que o que lle ocorre pois a unha vaca en Marrozos, en Santiago. Antonio Mosquera, a veciñanza levanos queixándose do outro veciño que deixa o cando solto. Pois sí, compañeiros, iso produce que haxa accidentes como que pasou o pasado xoves nesta estrada provincial que une Santa Lucía con Vedra. Foi xusto nesta estrada, compañeiros. Queremos ensinar rapidamente. Esta é a casa do veciño, onde saen as vacas andan ceibas en todo momento e isto é o que leva anos producindo accidentes e estes veciños están fartos. Antes de falar con vos, antes quedábamos en que pola mañá conseguimos falar con este veciño, co dono das vacas, que nos deu a súa versión dos feitos.
Non sei se temos preparado esa declaración, vou poñer o altofalante para que aquí os veciños poidan escoitar o que dixo o dono das vacas pola mañá e a partir de aí comentamos, compañeiros, vou poñer o altofalante, así, voume poñer entre vos, imos escoitar, compañeiros, o que nos dixo pola mañá este veciño dono das vacas. Que pasa coas túas vacas? Que houve outro día o xoves un accidente e hai veciños que están moi enfadados. Home, o que sei, ou algunha razón poden ter, pero... Os veciños queixanse de que os accidentes se producen porque as vacas andan soltas. Son bastantes e non os podes andar prendendo unhas e outras. Pero entón os accidentes son pola túa culpa? Algo de todo pode ser. As vacas non entenden de coches. E claro, ven un coche e o coche pois ven mangao, cando dé conta, pois mira, desde que hubo a carretera xa hubo varios, polo menos como que eu recordo máis ou menos 7 por aí. Porque o tema foi que agora hai máis tráfico, porque ampliaron a estrada, ampliárona e agora hai máis tráfico, máis velocidade. Antes, cando a estrada era máis pequena, non había tanta velocidade, non había este problema. Un dunha vez, que dun espello. Agora sí, agora teño, cuidado, con día, pois, pode saltar un polos aires, porque a velocidade que andan... Crees que ti podes facer algo para intentar que haxa menos accidentes? Ou quen pode facer algo? Eu que vou intentar. O que teño que facer é a administración, pois, ou señalizar ou algo. As vacas levan aí toda a vida. E que vamos, están condenadas a cruzar, porque se a carretera estovera, eu que sei, a 4 ou 5 kilómetros, escapa unha vaca, pa onde vai ir? Po monte non, porque non ten monte, ten a carretera, pois. E normalmente que vai pa a carretera. Ojalá non tove a carretera, non? Bueno, compañeiros, veciños, estas foron as palabras deste veciño, de Jesús. El, sobre todo, o que dixo, para recapitular, é que as vacas chegaron antes que esta estrada e que os problemas originaron cando hai uns anos houve unha ampliación desta estrada que antes apenas había tráfico e que esa ampliación provocou que houvese moito máis tráfico, os coches fosen a moita máis velocidade e que as vacas estaban antes e por iso houve tantos accidentes. ¿Qué pensades desta declaración? Vamos a ver que vamos a aclarar isto. Vamos a aclarar isto porque isto parece que non é a cousa de nunca acabar. A DP, carretera da Diputación, DP 8203, estaba aquí de toda a vida cando as señoras iban cas cestas á plaza do Concello de Santiago. Cargaban as cestas todas cando os coches tiñan a vaca grande arriba. Que non veña dicindo que esa carretera que é da hora, que é de aquí, que é dali. Esta carretera leva toda a vida aquí. Claro está, que hai anos atrás non tiña o asfalto que ten agora está un pouco mellor acondicionada, urbanizada un pouco, recollida de aguas e alumbrado pública e tal, e nada máis, non hai máis nada que tal. Por outra parte, o tema deste señor, eu comprendo que el tamén ten que vivir, de acordo, pero o que non pode ser é ter un sitio para pasar as vacas, parece ben, pero non ter, por onde lle dá a gana a él, 1 kilómetro para a izquierda e outro kilómetro para a dereita, é cruzar as vacas por onde lle dá a gana a él, e cando as vacas, que conste cando as vacas lle dá a gana, porque as vacas andan abandonados. Ele é un propietario que ten os animales abandonados totalmente, un pastor abandono de animales, totalmente. El di que, claro, que as vacas non entenden de estradas, que as vacas... Non entenden de estradas, pero el sí, porque el ten carné ou si o ten ou tuvo. El ten que comprender que os coches tamén teñen que circular a velocidade que teñen que circular, se é máis despacio ou máis... Porque algún terá presa algún día. El queixase de que os coches por aquí veñen a máis velocidade da permitida e que está sinalizado con sinais de precaución vacas. Ese sinal que todos sabemos. Pos tráfico co radar, é do momento que eu sepa, é que se sepa por aquí, tuvo que deixar de poñerse porque non sacaba nin para os guardias. O sea, quere decir que os coches pasan a velocidade que teñen que pasar. Outra cousa que nos dixo, vou vir por aquí, tamén quero falar con Lourdes e máis con Susa, porque outras das cousas que el di é que, claro, que os coches pasan por aquí mangados, e que el... a responsabilidade non é del, que serán do Concello ou das autoridades. Parece moi ben o que di, pero é que el, cando salen as vacas, terá que salir á carretera primeiro a mirar se pasa algún coche e parar o coche para el poder cruzar as vacas, non? Pero iso non o fai, e de noite chega unha vaca e chegan dúas, e chegan tres, e el todavía non aparece. A que horas están as vacas ceibas por aquí? Ás 8 da noite.
Seguen ceibas. Ahora no inverno seguen ceibas. Cando xa non hai luz, as vacas seguen soltas por aquí. Suelen estar soltas por aí, ainda que sexa de noite. De noite. Pero el non as recolle en ningún momento. Como? Saca ás 3 da tarde hasta as 8 da noite non as recolle. Cantas vacas ten este home? 17. 17, xa tivo máis. Xa tivo máis. Cando nos empezamos con este jaleo, tiña 27 vacas. Bueno, compañeiros, pois creo que isto nos axuda para darnos de conta do que pasa, que estes veciños, e non só estes veciños, que hai moitos máis veciños afectados, viven con esa preocupación, ese medo de que en calquera momento, especialmente pola noite, que che pode sair unha vaca por diante no camiño. Que sí, que poden ser ás 9 da noite, ás 10 da noite, e ao mellor ás 2 ou ás 3 da mañá, porque el vense para a casa e deixa 4 ou 5 vacas sempre comendo polas cunetas da carretera, que foi o que ocorreu o outro día, que deixou, el veuse para casa co ganado e deixou 3 vacas nunha cuneta e outras 3 noutra. Entonces esas vacas se van para casa moi ben. Se lle interesa comer no margen de izquierdo ou no dereito que ten mellor de comer, quedanse aí e se non vai a buscar están hasta as 3 ou as 4 da mañá. Entonces ti pasas por aquí e en calquer momento te podes encontrar con un animal. Non sei se desde Plató queredes facer algún comentario, non estamos aquí co altofalante, les escoitan vos compañeiros. Bueno, eu o que quería decir é que cando hai a señal esa de cañada, esa señal que estaba aí, que ten a vaquiña pintada, o que nos di a lei di, o condutor do vehículo ten preferencia de paso respecto aos animais, salvo en casos siguientes, se di, nas cañadas debidamente señalizadas, que é ese caso de aí. Entón, os animales solamente podrían cruzar por ese lugar que está señalizado. Como din aí, é ben certo que non poden estar comendo nas cunetas. Se están comendo nas cunetas non están cruzando. O sea, poden cruzar dun lado para o outro e do outro para un. O sea, cruzar dun sitio para outro e facelo novamente cando haxa visibilidade de día. Pero iso non lle dá direito, por suposto, a que as vacas anden soltas, sin condutor de animales, porque teñen que ter un condutor, unha persoa que sea responsable deles, e ao mesmo tempo que anden, como decían tamén, kilómetros para lá e kilómetros para aquí, non. O sea, onde este esa señal, por aí poden cruzar dun lado a outro e teñen preferencia sobre os vehículos. Ese é o que nos di a lei. Pero andar soltos, non. Iso quere dicir, un segundo, iso quere dicir que moitas veces cando vamos nos coches e nos fixamos que hai este tipo de señais, temos que ter en conta unha cousa, que se despois deste sinal aparece un animal e chocamos contra este animal, en principio o responsable vai a ser o conductor. Claro. O sea, estas sinais teñen máis importancia do que aparenta. E en segundo lugar, en segundo lugar, non podemos ter os animais pastando de noite, porque falábamos antes da lei de protección animal, é dicir, os animais de noite teñen que ir aos seus sitios, teñen que estar guardados, e pode ser que en este caso sí exista un risco, aínda que este preservado por a sinalización. E en terceiro lugar, e por último, os meus pais tiveron un accidente cando eu era pequeno contra unha vaca que lle desfixo un 850, o que pasa que foi en tramo urbano e tuvo que pagar todo, pero que parece que unha vaca non é un animal que poida ocasionar dano, e eu lembro que miña nai estivera ingresada no hospital, é dicir, isto, aínda que sexa un vehículo antigo a pouca velocidade, o dano é importante, entonces non é algo de broma, entendo e comparto a preocupación dos veciños, porque aínda que este nunha zona sinalizada, sí se poden disminuir estes riscos. No, pero ademais hai unha cousa, desde señal a señal hai 1 kilómetro de distancia máis ou menos. O outro día o accidente non foi nese intervalo dese kilómetro entre señal a señal, foi fora dese límite. E máis accidentes que houve foron fora dese límite. Encontraste cos animales fora dese límite. Aí sí que non pode cruzar. O responsable sería o dono dos animales. O que non pode estar é nunha... O que non pode estar que xa o colmo nunha rotonda a haber un montón de animales, como mandei unhas fotos que tendes aí na redacción, un montón de vacas nunha rotonda. Donde se veu eso? Eso enfrontaríase a unha multa de Garda Civil de Tráfico neste caso, non? Sí, por suposto. Porque tiña que comer, e os animales realmente teñen fame, cando teñen fame, claro, son animales e van onde teñen que comer. Por iso agora andan polas cunetas, porque nas fincas están encharcadas de agua e non teñen donde comer. Entonces, este señor se ven para casa e se deixa os animales polas cunetas adiante, usted cree que é normal que deixe fora desas señales, fora do límite das señales. Usted cree que é normal que ás 9 da noite que andan as vacas comendo polas cunetas da carretera, dunha carretera que é da Diputación, que non é unha pista de concentración, é a carretera da Diputación, de P8203. Estamos vendo precisamente esas imaxes que nos decía o vecino. Unha cousa que aclarar é que
Vamos a ver, os animais para andar na vía pública, para circular pola vía pública, teñen que estar a cargo sempre do que se chama un condutor de animais. Non poden andar soltos. Aí andan ceibos total. Claro, ti non podes deixar os animais soltos. Ten que ir unha persoa como responsable dos mesmos. Non está. Bueno, pois se non está, entón non está. E se hai alguna incidencia, o único que fai este señor é agacharse. Comprobado, ademais. Pero outro día do accidente, pasou o accidente e el foi agachar ao medio dos matorrales. Entendo que a Garda Civil de Tráfico conoce o caso. Entón, según te... Sí, conozo o caso, non quero falar diso, Non quero falar de autoridades competentes, porque entonces xa que tal, Porque eu hoxe vi un reportaje na entrada en Coruña, en Alfonso Molina, e vi como se tratou a un animal que foi un accidente, como se tratou a un animal, recollida e todo. E non quero contar a forma de retirar da autoridade, ademais este señor, non quero recordar como foi a retirada deste animal, porque é vergonzoso para quen ten que dar exemplo ahora mismo na ciudadanía, quen ten que dar exemplo para que os outros a cumplamos. A que se refire da retirada do cabalo? Refiérame que ves imágenes, unha retirada ben, é un guindastre, colleu o animal con dúas seringas, enganchouno, cargouno no seu camión e tal. E este animal non, que foi rastreado con unha slinga, cun tractor. Entón, onde vamos? Pois o animal hai que darlle tamén a súa prioridade. Cando non ten validez para moverse solo, haberá que darlle unha probabilidade para tratalo un pouco ben. Está claro. E a día de hoxe non podo dicir agora mesmo se está aínda ali, pero desde o jueves ayer estaba aínda ali o animal tirado. Ui, vai. Entón, bueno, non quero falar xa máis diso porque xa me altero. No, e entendemos que os veciños francamente están enfadados e tampouco queremos que se alteren. Moitísimas grazas, Antonio, agardemos que sexa o derradeiro accidente aquí en Marrozos e que, bueno, que se chegue unha solución para este conflito, que xa leva moito tempo. Bueno, pois a ver se é verdade iso, porque levamos 6 anos empuxando seguido, apretando a todas as portas que pode haber a administración, tanto ten municipal como a administración general, e aquí nadie se move. Aquí pasou. Pero é que pasa os 365 días do ano, que non é un día. Cando provocas 365 días do ano unha cousa, un día vai a tocar. E esta hora son animales, pero van ser personas, vai ser unha desgracia moi grande aquí. Nesta carretera, creamo, por favor. Eu que di, Daniel, que de momento non houve víctimas humanas, pero é mellor non esperar a que as haxa, desde logo. Deixámoslo aquí, compañeiros. Lamento e gracias por botarnos unha man. Agradecémonos un montón que estedes aquí e que nos estedes botando unha man. Perdonar pola mala leche que temos, porque non podemos máis. É que non podemos máis. Non hai nada que perdoar. Compañeiros, deixámoslo aquí. Gracias, Antonio. Grazas aos veciños, desde logo, que xa se ve que están fartos desta situación. Moitas gracias a vos. Para iso estamos nós, para darlle voz a calquera conflito que teñamos. Levan tantos anos con isto, que ademais son veciños da miña terra aí de Vedra, levan tanto tempo, están facendo as cousas ben, están protestando, están dándose a coñecer nos medios, están facendo todo ben. Cal é o motivo polo cal non se soluciona isto? O señor das vacas se fai unha infracción como as que comentan e o ve a Garda Civil, o máximo que pode facer é poñerlle unha multa, non? Claro, en principio... Pero deixar o animal aí tirado tamén e todo isto. En principio vía administrativa, non de trado. Sí, pero depende do que falábamos antes, depende do grado de imprudencia. Si ti deixas a uns animais tan perigosos, tan grandes como unha vaca de noite, unha rotonda, si todo iso que di aí é verdade... Bueno, víamos as fotografías que nos enviaron, non? Aí estamos documentado. Supoño que hai uns protocolos para retirada de animais das estradas. Hai uns protocolos para facelo, non? Porque desde logo con as lingas arrastrando, non. Quen debe facer a limpeza normalmente o titular da vía, que é o que debe dispoñer de vixiantes e de equipos suficientes para facelo. Supoño que tamén dependerá do caso. Cando vamos pola estrada e encontramos a un pobre gato morto na estrada, a que temos que chamar? Temos que facer algo, non? O titular da vía, é un cargado do mantenimento total da vía. Tanto deso como das fochancas, como de todo que hai. Sí, pero tú vas pola estrada non sabes de quen é a vía, moitas veces. Sabes se vas por unha autoestrada... Chamar a Garda Civil de Tráfico. Eu non sei se pago ben ou mal, pero chamo ao 112, porque tamén pode supor un risco para na estrada. E entendo que eles avisarán os titulares da vía ou o que teñen. Claro. Este rapaz canto está aprendendo desde que estamos aquí,